O Campeonato Galego Máster de Pista ao aire libre deixou moi bons resultados para os atletas da comarca. En Vigo, representantes do atletismo Barbanza e do Club El Canario subiron ao podio en varias probas, sumando medallas e boas sensacións. Vigo acolleu a pasada fin de semana unha nova edición do Campeonato Galego Máster de Pista ao aire libre. Entre os protagonistas estiveron varias atletas da comarca que regresaron cun importante botín de medallas. No caso de atletismo Barbanza, Manuel Paredes conseguiu a medalla de bronce nos 5.000 metros, un resultado que chegou por sorpresa para o corredor ribeirense que non contaba inicialmente con entrar no podio. A verdade que me levei unha boa sorpresa porque vendo os inscritos e os tempos, pois non contaba con subir ao podio desta vez. Un día de calor tremendo como fixo esa mañán, pois empezaron os quilómetros, fun indo, e vin que estaba asequible e ao final, pois mira, conseguín entrar no terceiro posto. A verdade que moi contento me quedei. Paredes recoñeceu ademais que a calor fixo especialmente dura a competición e explicou que o seu gran obxectivo desta tempada está posto no Campeonato do Mundo Máster, que disputará en Dinamarca no mes de setembro. E ainda estou comezando, estamos ainda no tema de afinar, porque o meu objetivo ahora é chegar a setiembre, porque me vou facer un regalo de ir correr o Campeonato do Mundo a Dinamarca, entonces, eso, pois o objetivo é estes 2 meses de verán, apretar o máximo posible para chegar en boas condicións alá. No caso do Club El Canario, unha das actuacións destacadas foi a de Teresa Cima de Vila, que se proclamou campeoa galega nos 800 metros e foi prata nos 1500. Era a primeira vez que me presentaba na pista ao aire libre, a primeira vez que competía, e presenteime 800 e ao 1500, eran probas moi seguidas, e a recuperación foi mínima, e nada, no 800 quedei primeira, e no 1500 segunda. A experiencia, boa. A atleta asegurou que seguirá competindo nas carreiras populares da comarca mentres continúa coa súa preparación. E outro dos medallistas del Canario foi Israel Benítez, que acadou a prata nos 5.000 metros e participou tamén nos 800. Yo como mono competí en el 5.000, pero me regalé un 800 también. En el 5.000 quedé segundo, sorprendido la verdad por el nivel que había, y en el 800 fui a sufrir solo, a dar una vuelta, porque no había expectativas ninguna y estaba reventado. Como dijo Manuel, un día de mucho calor y para las 12 vueltas y media se nos hizo muy duro, pero se aguantó y se pudo cumplir. Os atletas felicitan tamén a compañeiros como Clara Millares, bronce en salto de longitude, José Luís, que asinou un triplete nos 100, 200 e 400 metros, ou José Enrique Santamaría, que ensumou un ouro na categoría M75 dos 100 metros lisos. Unha xornada de éxito para o atletismo máster da comarca que continúa demostrando o seu gran momento de forma.